As conservas do Barbanza e os viños da indicación xeográfica protexida Terras do Barbanza e Iria irán da man na ruta de tapas Conservas a Orixe, que promove a Mancomunidade Barbanza-Arousa. Unha iniciativa que se marca dentro da liña de promoción da gastronomía. Non pode ser de outra maneira nunha comarca como a nosa, cos recursos que temos a disposición, e unha liña, como sempre, prioritaria dentro do que é as accións de Barbanza-Arousa, da Mancomunidade, nos nosos concellos e fora deles, que tamén a levamos fora de aquí, por suposto. O obxectivo é promover a comarca como un destino enogastronómico, dado o gran potencial do noso territorio nestes ámbitos. Estamos realizando unha estrategia de potenciación do turismo enogastronómico. Estamos nun territorio con gran potencial, tanto de viños como de produto fresco e de produto en conserva, co cal consideramos que é moi importante poñelo en valor. A organización deste roteiro é posible grazas á colaboración de Gealsa, que achegará 2000 latas de diversos produtos para a elaboración das tapas. Os platos a preparar foran con produtos tamén moi nosos, empezando evidentemente con mexillón. Para nós o mexillón é un produto especial, un produto único. Estamos nunha zona bateeira, nunha zona de produción de mexillón máis importante de Galicia, e é poñer en valor esta gran riqueza nosa. O mexillón de Galicia temos que poñelo en valor tanto en lata como natural. Logo a xouba, a sardinilla, tamén moi desta zona, non? E, evidentemente, Gealsa, a nosa marca rianxeira, o atún é algo máis que os platos que facemos na casa de comer rápido. Pode permitir elaboracións máis complexas e onde podamos sacarlle máis xugo. A ruta comezará esta fin de semana na Pobra e continuará en Boiro e Ribeira, para finalizar en Rianxo o 19 de xuño. As tapas poderán adquirirse a un prezo de 2,5 €. Ademais da presentación desta iniciativa, a Mancomunidade procedeu tamén á entrega de premios do concurso de tapas desenvolvido en novembro na comarca. En Rianxo foi a cafetería Tofe, que o recolleu David, un dos seus propietarios. En Boiro hubo un empate técnico, onde a Ubi e o Furancho pois ganaron, os dous, non hubo maneira de desempatar. Aquí na Pobra ganou Luís O'Donoghira, e en Ribeira, Casalján, restaurante Casalján.